Festa! Volven as verbenas. E como volven as verbenas, tamén volven os espectáculos pirotécnicos. E como sabedes, eso pode causar terror a moitos canciños. Ese vai ser o tema hoxe en Veterinario de Familia. Que facemos para evitarlles ese mal trago? Se para vos, os animaliños, son tan importantes que sentides que forman parte das vosas familias, xa sabedes que esta é a vosa canle en YouTube, Veterinario de Familia, con Guillermo Campos. Pois mirade, volvamos a falar da famosa etapa de sociabilización. Na etapa de sociabilización, os cachorriños, os gatiños, pois as cousas as que se afán, pois para eles son naturales e non lle teñen medo. Pero, unha treboada, Patapam, ou unha explosión, patapam, os petardos, patapam, ou un espectáculo pirotécnico, patapam, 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 patapam. son unha cousa que teñen un potencial enorme de atemorizalos e que a gran maioría dos cachorriños pois nos expuxeron a este tipo de estímulo na súa etapa de sociabilización. Ese perro vive ahora acojonado. Sobre todo, seguro que non, todos os que naceron do confinamento hacia acá, que xa son uns cuantos. Entón, que temos que saber, que temos que facer? Buena pregunta. Para eles, ademais, é unha cousa que os atemoriza e que non poden predecir cando vai suceder nin canto vai durar. Entón, falles, en moitos casos, un medo incontrolable. E poden reaccionar pois buscando protección, pois en nós ou nun refuxio, pero tamén poden reaccionar escapando. Chao, pescado. E como un espectáculo pirotécnico, por exemplo, dura moito, corren durante moitísimos minutos e é un motivo clásico para que un canciño se perda. Entón, isto non o podemos esquecer. Quero dicir que o primeiro que temos que facer é evitar a posibilidade de fugas. O bo que teñen os espectáculos pirotécnicos é que é predecible cando van ser. Quero dicir, sabemos cando vai haber as festas. Entón, pois, temos que ter os animais en lugares onde non poidan fuxir. E, a ser posible, onde teñan algo que poidan identificar como un acubillo, onde se poidan meter dentro e sentirse refuxiados ali. Claro, nós podemos consolalos. ¿Poder? Se puede. O que pasa é que cando un animal está amedrentado por algo e nós o intentamos tranquilizar, indirectamente estamos reforzando ese medo. Anda, non me fastidie. Porque lles estamos confirmando que é unha cousa das que hai que consolar. Entón, o ideal sería recorrer a un profesional do adestramento ou da educación canina para desensibilizarlos, polo menos os animais que teñan un medo tan máis importante. Isto, pois, xa é un tema para estes especialistas, pero, trátase de expoñelos de maneira controlada aos estímulos, pois xogando coa distancia, empezando lonxe poñendo cerca, xogando coa intensidade, pois para que se vayan habituando e deixen de terlle medo, que vexan, intentando que ao mesmo tempo teñan estímulos positivos ou estímulos tranquilizadores para que vayan habituándose. Outra cosa que podemos facer é utilizar suplementos nutricionais que teñen un efecto pois sosegante. Hainos de varios tipos, hainos que teñen extracto de té verde, hainos que teñen proteína de leite, hainos que teñen triptófano, que é un precursor da serotonina, que é un mediador do sistema nervioso relacionado coa sensación de benestar. Pues hai muchas, tío. E, se aínda así non é suficiente, pois ainda temos máis recursos. Quero dicir que podemos recorrer ao veterinario e que nos prescriba pois medicacións que controlan o medo. Vale. Isto, moitas veces, hai que administralas entre 1 e 2 horas antes, e, o seu efecto dura varias horas, pode ser pois suficiente. Estas medicacións, ademais, a veces tamén se usan para que animais que teñen medo ir ao veterinario pois poidan levar ben ir ao veterinario. Isto é máis típico en gatos, pero tamén se pode usar a veces en cans. Ainda que o tema do medo aos espectáculos pirotécnicos é unha cousa
máis típica de cans non é que os gatos non pasen medo. O que pasa co gato normalmente ten controlados uns cuantos sitios para agacharse, métese nun sitio onde poida estar protegido e teñen moito menos tendencia a fuxir, escapar, perderse, que ao final moitas veces é a consecuencia máis grave desto. O dito, se tedes máis dúbidas algunha dúbida acerca deste tema, pois podedesnola comentar. Tampouco gustaríanos que nos comentedes se nos enrollamos en exceso ou nos quedamos cortos cando explicamos estes temas. Tamén nos gustaría saber se vos gustan ou non. Entón, pois nada, podedes interaccionar nas redes sociais onde compartimos estes vídeos ou ben, pois eso, darnos likes na propia canle de YouTube. E, pois, nada, que tamén vos invitamos a propoñer temas. Sabedes que esta canle é para todos, para toda a familia de Veterinario de Familia. Biquiños, ata o próximo vídeo. Chao!